urxente convocada para hoxe, 23 de fevereiro, ás 11 da mañá. Asistimos toda a ocupación dos albergos forales que non pode asistir. A convocatoria urxente ten un único punto de día. Primeiro vamos a votar o carácter de urxencia da sesión, o cual solicito votos a favor de urxencia. Gracias. O segundo punto, o posicionamento do Concello de Xinta, aprova que se adopte medida de carácter urxente por parte de distintas administracións para o control da plaga da polilla guatemalteca na pataca, o cual prego a señora secretaria de dictamen que dé lectura do dictamen da Xunta de Portavoz que podría inter. Se siga o Goberno de España a publicación urxente do decreto que regula as medidas adoptadas para o control e eliminación da plaga da polilla guatemalteca, Crecias solanívora comunmente couzo. 2. Exixir a Xunta de Galicia para que de forma urxente tome as medidas que eviten a propagación desta plaga na comarca da Limia. 3. Solicitar a Deputación Provincial para que a través do Centro de Desenvolvemento Agrogandeiro, Instituto do Campo, se realicen as tareas de análise e asesoramento técnico. 4. Solicitar a las administracións con competencia unha campaña de información a todos os sectores implicados. Muy bien, muchas gracias. Hay un breve turno de palabra, la palabra al señor Rodríguez Suárez, Sí, muchas gracias, señor presidente. Buen día a todos y a todas. Brevemente, simplemente para manifestar a nosa preocupación, a preocupación do grupo pues, por este tema. Facer votos ou agardar que este toque de atención que le damos hoxe desde o Concello de Xinzo pues, a esas administracións implicadas na resolución, en poner medidas a respecto desta problemática, pues tomen esas medidas a maior celeridade posible, especialmente o chamamento que lle facemos a Xunta de Galicia, porque a que ostenta as competencias maiores sobre esta problemática. Entonces, bueno, creo que non se escapa a nadie a problemática gravísima que podría representar para a nosa comarca que esta plaga se extenderá por ela, co cual o tema é da suficiente entidade, da suficiente gravidade precisamente para justificar un pleno como o día de hoxe e para que este chamamento de votos pues, se escoite e se poñan urgentemente pues, todas as medidas posibles para precisamente pues, evitar que a plaga chegue a nosa comarca. Muchas gracias, señor Pérez Campos. Brevemente tamén, bo día a todas e a todos. Compartindo o que acaba de decir o compañero Ramiro, esperemos que esta plaga que chegue a xente, porque de logo sería talentoso o tema que nos podía tocar, e de logo, pois, que a Xunta de Galicia, que hasta ahora estou facendo un papel bastante espectadora dentro deste problema, pois empezar a tomar medidas e poñer todo o que estea sobre a disposición para evitar ese tipo de contagio, que non é fácil, por o tema da problemática que ten este bichín, que se chama de alguma maneira, pero bueno, creemos que se non se fai nada, pois sí, máis perigoso. Entón, bueno, pois que a Xunta empeza a traballar seriamente neste tema que non. Muchas gracias, señora Bravo. Muchas gracias, señor alcalde. En primer lugar, agradecerle a iniciativa de un pleno extraordinario porque o tema para a nosa comarca ten a suficiente enjundia e a suficiente gravedade como para tomar medidas deste tipo. O mismo que o resto dos compañeros que nos precederon a palabra, pedirle que a resolución de este acordo plenario sexa escoitada tanto na Xunta de Galicia como no Goberno do Estado para que se tomen inmediatamente as medidas oportunas, todas, incluídas esas campañas de información, porque aquí temos que pensar que non só está en risco que poda afectar aos productores e aos envasadores, sino que tamén está en risco ao resto da población. Poden ser pequenos colleiteiros para o autoconsumo, non se sabe por onde pode chegar a praga, co cual as medidas teñen que ser urgentes, teñen que estar en disposición as administracións de que sexan capaces de frenar este avance desta praga. En principio parece ser que só afecta ao norte da comunidade autónoma galega, pero claro, os controles parece ser que non foron eficaces. De feito, temos a presente xa na comunidade e queremos que este pleno valga para algo. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor López Casas. Gracias, Rocías. Quero primero resaltar ante de consenso de negociación polo grupo da oposición. Foi unha moción consensuada conjuntamente e aí onde se ve a política de Estado, pensamos en outros niveis, pero nós, ao noso nivel de xeito, o que primeiro é agradecer a boa discusión dos grupos para buscar un
unha redacción conxunta e agora tocalle os outros e nós facendo un seguimento para que todas estas exixencias que os consumidores, porque nós podemos dicir que os compañeros de corporación é fundamental que a administración se molle este do cañón para que dé resposta a unha necesidade que pode crear incluso unha alarma social. Cale a tranquilidade de hoxe a nivel da nosa comarca, afortunadamente non hai e o gañar non deixa nunca, e a partir de aí pues, estaremos vigiantes sempre en defensa do produto da patata da nosa comunidade. Gracias. Eu vou facer un breve peche dicindo que, bueno, respecto ás 12 medias, hai unha xuntanza de infraestructura, un técnico de medio rural alerta non solamente país e que era convocar inicialmente, sino por qualquer agricultor ou qualquer persona que quiera acudir, unha charla informativa, decir que é un tema preocupante, realmente moi preocupante, pero que quería resaltar dos puntos. O primeiro, eu creo que hai últimamente unha alarma social creada importante, sobre todo porque eu creo que a veces non debemos tirar pedras contra o noso propio tellado. E digo porque xa teñen chegado chamadas a veces de outro sitio dicindo que pasa aquí o tema desta placa, non? É certo que a día de hoxe isto chegou no ano 15 das Islas Canarias a Galicia, entrou por a zona norte, como decía, por o socialista, o Concello de Narón, concretamente, ya un concello máis olado, o sea, non é algo de onte, sino xa te fai moito tempo. Hai que recordar que fai 18 anos que entrou en Canarias, o cual isto non é algo novedoso, pero sí é preocupante. Pero eu quería, creo que como coincidiron todos os portavoces e tamén a xente de portavoces, agradecer a postura de todos e deste plenario para que isto vaya onde ten que ir e se exigen as medidas necesarias todas cuantas teñen que haber, porque isto é o primeiro problema, pero lógicamente vai haber máis, espero que sean conjuntos, porque creo, estou convencido que é así, cando é un tema de todos, pero primeiro hai que mandar un mensaxe de tranquilidade á población, dicindo que afortunadamente na provincia de Ourense e concretamente na comarca da Limia non temos ningún problema deste tipo, afortunadamente, non? O cual non quero que tampouco sembremos moita polémica neste tema para que o ano que venga a produción de patata nos nosos agricultores, como decía o portavoz, non só dos grandes, sino tamén dos pequenos, que a veces son os que máis necesitan desto, porque o medio de economía familiar está de isto que se les ha afectada por esta alarma general. Entón, primeiro, tranquilizar a xente dicindo que, afortunadamente, desde fai 2 anos casi, que desgraciadamente se entrou no Concello de Narón, que en Meda, un concello na zona norte de Coruña, está controlado. Por outro lado, decir que non vamos a tomar as medidas necesarias desta primeira urgente que se vai tomar nesse sentido e se van a seguir tomando, porque hoxe mesmo se vai falar que a conselleira e o lunes se vai falar que o presidente da Xunta sobre este asunto e vamos a ser moi beligerantes e moi exigentes neste tema, lógicamente, porque nos interesa a todos. Esta é a nosa economía real da nosa comarca, esta é no que nos basamos todos, directa ou indirectamente, non? Entón, eu alegro moito de que estemos todos no mesmo cargo, que todos puxemos na mesma dirección, que creo que sempre positivo para un tema destes, o cual, darle gracias a todos os portavoces e a todos os membros desta corporación, e aos que non están por nos tamén, que seguro que a súa opinión sería a mesma. E nada máis, esperemos que isto nunca chegue aquí, vamos tomar as medidas todas necesarias para que así sexa, e é o primeiro que temos que facer. Facer valer o noso produto e dicir que nós non temos este problema, non o temos, porque senón o ano que ven a próxima colleita podríamos ter problemas de rumores, que se dicen, que se non sei que, non hai este problema afortunadamente na provincia, non na nosa comarca, pero vamos a estar vigilantes e a Consellería que leva feito cousas que se trasladan a población e que informa